Estamos no barrio dos Mayos e imos ter unha entrevista coa Asociación de Comerciantes para presentarles o programa Mover os Baixos, que se aprobou esta semana, por fin. 3 millóns de euros impulsados pola Mar Atlántica e pactados co Goberno Municipal para revitalizar todo tipo de baixos baleiros. Son medidas de movilización dos baixos comercial que están vacantes, pois, por un lado, apoyando as iniciativas económicas e sociais que se establezan nos baixos baleiros, e por outro lado, pois, revitalizando os barrios e facendo barrio, achegándolle servizos de proximidade. Se está tendo este programa moi boa acollida entre as asociacións coas que nos estamos reunindo. Esta é a actitude da Marea Atlántica, servir de motor un pouco do Goberno Municipal e das políticas que necesita a xente. É positivo cando se cumplen os acordos coa Marea Atlántica. Lembrámoslle a Inés Rei que quedan outros importantes por cumplir, por exemplo, en materia de vivenda e en materia de enerxía.